Un dos meus poetas favoritos é Álvaro Cunqueiro, e del, da súa obra Dona do corpo delgado, vou ler o poema titulado Soedade primeira. Este verso, esta chama, e xa que simplesmente fuse seu corpo ao meu alento tan próximo, comenzando pola terra que isolada xira e rematando por un antigo e desfalecido corazón. Que pregunto a esa sombra incesante e serea cos ollos abertos? Unha man descoñecida apóiase no meu lombo e sinto escorrer a terra entre os meus pés, convertida nun río silencioso e transparente. Todo ten a cor da miña propia voz turbada, namentras as outras nubes que ao lonxe pasan murmurian esas mesmas verbas eternamente fuxitivas, esas que crean a luz e cercan as tebras. Dende onde, cidade, roca, arbre ou navío, ou quizais dende a agua ou a dormida lúa, retornarei a ela cos meus propios beizos? Agardarei ano tras ano baixo a choiva. Ou camiñarei sangrado até aquel país onde nunha copa de morna cinza amarela unha virxe que se cobre o rostro coas mans ofrece ao pasaxeiro o viño da derradeira sede. Esas que ao lonxe se escoitan son verbas. Unha gaita enche o seu fol con escondidos ecos e por veces unha boca humán e húmida faille cantar até o fin a súa canción. Eso é.